Bueno, pois é ben fácil. Eu entrei nunha agrupación que iba de recollidas, Cantigas e Garimos, entrei con 14 anos, viña de outra asociación de bailar, non de tocar, entrei con 8, e entón con 14 entro en Cantigas e empecé a descubrir o mundo das recollidas. E claro, ver esas mulleres cantando con esas panderetas e unha viva voz era, así, e a pel de galiña que aínda ahora recordando se me está poñendo. Entón foi como decir, eu quero facer eso. E é moi simpático porque eu non sabía tocar a pandeireta, tiña un tío que para min tocaba a pandeireta moi ben e agora descubrín que o meu tío solo sabe riscar. Debe ser que por eso a mí se me dá moi ben riscar. El solo sabe riscar, pero a mí sempre me fascinaba tamén o meu tío que viña todas as festas coa súa pandeireta, entón empecé a mirar para aquelas mulleres e chegaba a agrupación e había pandeiretas por ali e collía a pandeireta e empecé a tocar o que a mí me parecía que eu escoitaba, hasta que un día o director do grupo dixo: necesitamos xente que toque a pandeireta e que cante, porque as pezas que se iban a montar eran pezas que estaban cantadas por mulleres para que a outra xente bailara. Hasta aí normalmente era a gaita que acompañaba o baile. Entón, a medida que vas de recollida, ves que é a pandeireta maioritariamente a que acompaña, a que fai a música para o baile. Entón era como, tú que tocas a cantar. E eu dicía, cantar? Que mal co canto. Non, eu cantar, non. E entón, aí empecé a miña vida cantando e tocando. Eu vexo mellor que nunca. O sea, quero dicir, ahora mesmo estamos vivindo un momento musical moi grande e, sobre todo, o vexo moi bo porque o vexo cada vez máis inclinado hacia a música tradicional. É dicir, se ve que ahora mesmo a música galega en xeral, se dá igual o xénero que toques, bebe moitísimo da música das pandeireteiras. Entón, eso é vivir da nosa música real. Entón, a mí me parece que mellor, sempre se pode ir a mellor, pero ahora mesmo creo que estamos en un moi bon momento. Pois, se non fora polas pequenas asociacións, creo que o mundo da música tradicional non estaría onde está. Xa que moitísimas das asociacións foron sempre sin ánimo de lucro, sin axuda gubernamental, que agora vai habendo algunha axuda, pero as primeiras que empezaron a existir era un pouco porque tiñas ese empeño de facelo. Entón, creo que se non fora polas pequenas asociacións, a música deste país onde está hoxe en día non estaría. De feito, miras a moitísimos grupos que é rarísimo que un dos componentes ou dous non pasara primeiro por unha asociación cultural pequena. E digo pequena porque somos todas pequenas. Creo que non hai ningunha grande que digas, non, hai esta asociación que ten 3.000 componentes. Non hai. Entón, todas esas asociacións son pequenas. Sempre houve en Galicia, en cada aldea, en cada sitio, en cada tal, pequenas asociacións que foron tendo ese guiño hacia a música tradicional e hacia o baile tradicional. Eu nunca vin que o mundo tradicional fora máis académico, é dicir, está empezando a ser agora máis académico, é dicir, hasta agora o mundo tradicional estaba aberta a todo o mundo, sigue aberta a todo o mundo, e agora o que se pretende é que esta música deixe de ser de aprender de oído, por así decirlo, e que xa tamén haxa outros ámbitos en donde podas aprendela con a partitura ou con algo. Entón, a miña opinión é que a música tradicional, o baile tradicional, debería aprenderse como se aprendeu sempre, oral. E logo quen o queira estudiar e o queira facer académico, está moi ben que veña, porque ti o faz académico, cando ti escribes algo queda aí para sempre. Hoxe temos tamén outras maneiras de guardar as cousas, que é un arquivo sonoro, que tes unhas grabacións, unhas recollidas, pero está moi ben poder pasar eso a papel e que outra persona que non sexa da nosa cultura poda leelo, poda interpretalo ou poda estar en outro sitio e que o teñas reglado e escrito. Pero creo que para que se siga mantendo dentro do pobo e disfrutalo e vivilo desde dentro, non é necesaria esa parte académica. E creo que primeiro, para a música tradicional, a música que ven de raíz, creo que primeiro hai que sentila dentro e despois exporta a donde queiras.
A ver, o valoro moi ben, valoro ademais que cada vez hai máis xente que se preocupa por outros toques diferentes, o sea, hai anos ao mellor era, bueno, non vou a un curso que eu xa sei tocar, non? E cada vez a xente está máis concienciada de que hai moitísimas cousas por aprender e de que a música da pandeireta, os toques de pandeireta, cada lugar, cada persona ten o seu pequeno detalle que fai que unha muñeira poda sonar de 1000 maneiras diferentes, non? Entón, a xente cada vez está máis aberta a recibir ese tipo de información e a aprendela. O sea, chegar aquí e ver que tes aquí 20 personas que quedan outras 20 para vir pola tarde, que de repente estean abertas a un toque que é como aprender de cero, porque é agarrar a pandeireta ca outra man, sabe que me parece fantástico, está todo unido ao que estábamos falando antes, estamos nun momento maravilloso, penso eu. Eu coido que gracias a este momento que estamos vivindo da música tradicional, da música, o que falábamos antes, que a poesía popular, que é por onde ven o Día das Letras Galegas, que ven polo que dis, non polas melodías que teñas, non? A poesía popular está en todos os ámbitos musicais galegos. Entón, creo que era unha débeda que tiñamos con todas estas mulleres que compuxeron coplas, que foron poetisas no seu tempo, sin estudios, sin ir á escola. E hai cantares que nós decimos sempre coplas e hai que traducir eso, porque unha copla, cando te lle dis a un vello cántame unha copla, che vai a cantar unha historia desas grandísimas que había antes dos vellos. As coplas, os cuartetos, en mogollón de sitios, en cada sitio lle chaman diferentes, pero nunca coplas, son cantareas, cantijas, cánteja, estrofa, pero non son coplas. Entón, nós empregamos a palabra coplas porque nos ven da escola, non? Pero bueno, e eu xa me apunto que o digo sempre, e o digo mal, e cada acabo de dicirlo, digo, non, di calquera outra, cantija ou cantarea, bueno, pois, como non se pode adicar a unha persona sola o Día das Letras Galegas, que sempre adican a unha persona, creo que é a segunda vez que lle adican a un colectivo, e creo que Galicia estaba en deuda con todas as mulleres galegas, tamén homes que o fixeron, pero maioritariamente foron as mulleres quenes ser poetisas do seu tempo e letras que chegaron aos tempos de hoxe con sentido. Porque a min pareceme increíble que nun cuarteto digas tanto. E non foron xente que dicir, no, que este era unha eminencia, no, era unha señora que estaba co seu sacho na horta. A mí me parece fantástico.